no pleno e foi a exposición pública. No período de exposición pública debe de haber houve 200 alegacións e quedou aí paralizado. Era un inventario, pois eu creo que é ambicioso de incluir moitas cousas e todo iso que estamos agora está encargado, está traballando nel, xa verían por aí o vehículo e inventariando os camiños e edificios públicos para ter os conceptos parcelares, carreteras, pero xa é moitísimo, porque cada vez que temos que certificar, a secretaria nunca pode certificarse un inventario porque non existe. Ten que certificar según o informe da secretaria, o informe da alcaldesa, que digo que iso é unha carretera, porque non pode decir según o inventario, non hai. E esperamos traelo, eu quería traelo entre febreiro, que a pronto teña, febreiro, marzo, traelo a pleno. Vamos a ver. Prefiero que sea modesto e logo ir facendo revisións dese plan para ir incorporando cousas, as cesións que van facendo a viales, cando se construye e todos esos elementos e los incorporando. Viales, precisamente, cando se construye, se hai que ceder, despois, ese terreno que se cede, porque o Concello non se fai cargo dele. Como cargo dele a que se refire? Pois, fai pouco, en Riatelo, asfaltouse un tramo e porque dá a cabeza. Eu tamén digo porque dá a cabeza. Pois eu debo decir por o que di a lei, señor Paradela. Non, pero... Sabe o que di a lei? O di a lei cando fai a cesión, e aparte, e el ten que asfaltar despois. Non me meta... E el ten que asfaltar despois. É que non me pode meter vostede en un problema con ese exemplo que quitou. Vamos a... Sí, señor Paradela, sí. Iso existe. Nese tema que vostede quitou, me pode ainda meter un problema. Entón, eu vou responder o mellor que poda. Cando unha persoa fai unha cesión ao construir unha vivenda, na autorización que lle chega, di que el ten que urbanizar. En Noia, en todos os sitios. Urbanizar o cedido. É dicir, deixar... Poñer os servicios. Si, xa sei. Urbanizar o cedido. O servicio da cantallada que va o el. A ver, non me... Claro, no, señor Paradela, está confundido. No. Como que estou confundido? Vamos a ver, non podemos desinformar a xente, porque lle facemos un flaco favor. Podemos ganar un voto, pero estamos engañando a xente. Eu non vou engañar. Total, aquí está dando. Está mezclando varios temas, non está mezclando os diálogos. Falamos do cedido e da obrigatoriedade de urbanizar o terreno cedido, vale? Eso é así. En moitísimos concellos, na maioría, e o tenemos que facer en o exame, a que lle toque, é que depositan fianza, se non executan. Aquí se lle está dicindo que nun plazo o falan, vale? Depositan unha fianza elevada, que hubo algún técnico que ven por aquí que de técnico da persoa que presentaba o proxecto, que se enfadou e dixo que xa lle tiñades que exixir fianza. Claro, hasta que ven a persoa e ve o que supón a fianza, que che compensa executar a obra de urbanización. Entón, sexamos prudentes. A veces estamos sendo benevolentes e ao mellor o que hai que exigir é que depositen a fianza ou que urbanicen no momento. Nese caso, que vostede di, se fixo, creo que ben, e non se fixo a de arriba, porque había copios de madeira en esa zona. Sigue habendo, sí. Ahora son diferentes os que había, pero sigue habendo. E sigue sendo... O tema, non cabía. Vamos a falar deste. Vamos a falar deste. Vostede, cando pide a licencia para facer unha vivenda nunha parcela, vostede di que ten acceso a vía. Sí. E se non o ten, un momento, por favor, e se non o ten, ten o que facer. Se non pode facer a casa, ten que ter acceso. E usted declara que ten a súa finca, ten acceso. E por iso dá licencia. Deduzca, me encanta ese tema. E non vou a seguir. Outra pregunta. Outra pregunta. Incluído, das o caso de que un vecino tamén quere facer unha casa, hai unha pista que está sin asfaltar, porque é da concentración parcelaria, e exígenle que ten que retirar do eixe desa pista. Xa retirou, xa cedeu. Xa retirou, xa cedeu. Unha verdadeira brutalidade. Porque dai que se vai facer unha avenida de 16 metros. Pregunto. Non, eu non falei con... A mí chegou... Non, é que me sorprende que... Non, é que é verdade, porque vamos a ver... Me sorprende que a vostede lle parece unha barbaridade. Sí, sabe por qué? Porque a todos nos gusta, diante da nosa casa,
que un día podan aparcar uns vehículos ou unha ambulancia e que poda circular outros vehículos. Non como pasa en moitas aldeas, en que despois hai disputas entre vecinos, a miña foi unha durante moitos anos, en que acudía a Garda Civil 2 veces a semana. Non é tanto. Vale, pois xa pensamos así, entón está todo ben. Non é tanto. Outra pregunta. Hai outros sitios. Outra pregunta, señor Paravela. Outra pregunta, por favor. Vamos a ver. A parte de que nos pareciera moito ou pouco, é o que marca a lei do solo, é o que marca o plan xeral. Non pode vostede dicir, ou non lle vai informar o técnico algo que non poña o plan xeral, e non vai a facer vostede o contrario do que di o técnico, e o que di o planeamento. E esa calle, si conseguíramos que estivese todo cheo de vivendas, toda esta zona, que tamén estes días verían por aí un dron, un posillorín, que está facendo para presentar un proxecto de... Por eso non me iba a helicóptero. Non me interesa que yo digas? Si non, non sigo, Mira unha cousa, se non acabo informarei despois ao final desta actuación. Dígame. Vamos a ver. Fai pouco, cando falamos das obras do posto, unha das cousas que levamos reiterando, seguimos reiterando, o tema de saneamentos. Penso que temos que facer un esforzo grande e aos lugares que están sin sanear temos que facer máis aportación, romperlle a cabeza na Xunta ou romperlle na Diputación, donde sea, e acometer esos núcleos. Todos os anos metemos saneamento e seguimos metendo. E vou a traerlle os datos dende o que as depuradoras que había, as depuradoras que hai, e dotaremos, si se pode, e se hai oportunidade, dotarase todo o Concello, excepto aquelas vivendas en que non teñen posibilidade. Ahora mesmo hai vivendas que non teñen. E despois hai núcleos enteiros. Ahora mesmo lle digo, ahora mesmo se está pavimentando en Figueiroa, van a empezar, e se está pavimentando incluído Seoane. En Figueiroa non teñen saneamento, o que se está... vamos a aproveitar con recursos propios, que nos van a facer as fluviais, e presentamos un fondo de compensación ambiental ao bombeo, porque aquí, onde está situado en Figueiroa, vostede ve as cotas de nivel, para ir hacia a depuradora de Marracín ten que subir un alto, para ir impulsalo hacia San Roquiño, levar a depuradora de Talla, eso non é efectivo porque hai moitísimos metros de impulsión e iso sempre é negativo, entón o imos a levar hacia a depuradora, vale? Que hai que subir moi pouquinho e colocar o bombeo no punto máis baixo, que é un pequeno regato que hai, sabe onde lle digo? Antes da casa de Betanana, entre Figueiroa, vale? Entón colocaremos esa zona. E vai haber casas que quedarán logo que teñen que facer a acometida a través de fincas particulares, porque nunha área tan pequena como a Figueiroa, e, sin embargo, non dan toda esa acometida central. É complicado nas aldeas. Vale, e aquí lo acometendo. E tamén agora están contratando xa contrato menor para rematar o de servicio. E vamos a conectar, xa se conectou, dúas casas que había en un núcleo que quedaban sin facelo, e agora é o que quería decir ya antes, que estamos, a vía que está na frente da Casa da Cultura, sabe? Que vai hacia por dentro da peluquería, esas vivendas, aí hai unha casa que ten saneamento, as outras non. Entón vamos a levar unhas hacia un regato que baixa hacia a carretera xeral, as que damos desnivel hacia aí, e facer a cera por un lado. De momento, quando non hai organizado todo, faremos unha cera pequena, ao nivel que estamos jugando, non está conecta. E tamén, na parte de arriba, si quere isto, o tratamos, porque hai varias caídas, hai unhas que van a poder ir hacia o saneamento existente, baixando por unha das carreteras perpendiculares a que vai dende Porto Bravo a Tállera, e que xa teñen registro para entrar. E logo hai outras que teñen que ir hacia a depuradora que se poña nesa finca que temos no capítulo 6 como para iniciar a súa compra ou expropiación, e que xa están co proxecto dende o estudio para poder comprar a finca, vale? E empezar a movelo na consellería, porque iso é unha obra que é grande,
hai que traer toda a silva hacia aí, vamos, o que pretendemos facer. Traer dende a silva é unha actuación costosa, porque ve vostede que é como unha montaña rusa e a auga podese facer esas acometidas, pero o que é o residuo de saneamento non. E todo iso que estamos pensando é rellenar, o sea, para salvar esa pendiente, na parte máis baixa, na vaguada, rellenar e evitar o cambio da trae tan pronunciado, para tamén poder levar esa cometida. Quitar a depuradora, que non sei como, a verdade, se colocou onde se colocou, xa sabe usted onde quero decir, encima de, ali, xa sabe onde é, incluído, xunto ao lavadero, pois eliminar ese punto e leválos todos abaixo, incluídas as calles que van daqui, donde están algúns dos chalés novos recientemente construídos. Temos Gandarela, temos... Gandarela non, Gandarela xa queda resolto agora. Lexente, Gandarela, pavimento sin sanear, temos Bouzó, temos Barro, temos Comparado, Prestoso, Bugueiro, Fontefría, Cairo... A ver, pero vostede sabe que foi por onde se empezou, e se explicou aquí, incluso sin ser a alcaldesa, sendo eu. Os núcleos de maior poboación son os que maior incidencia negativa tiñan sobre o medio ambiente e os que había que cubrir antes de nada. E se foron facendo, mira, a depuradora de Guiende se fixo, o sea, traer Guiende, traer Pascual, traer todo hacia tarde, eso é reciente, Eso é reciente. Hai saneamentos que hai que actuar sobre eles antes de facer uns novos. Vamos a ter que actuar sobre unha depuradora antes de construir unha nova. Hai unha depuradora que hai que ou elevar ou trasladar. Ou facer un bombeo monumental, estamos estudiando. Eu non son partidaria do bombeo grande porque dá os seus problemas. Estamos a ver se tratamos de elevar, se podemos elevar esa depuradora. Entonces, o que gastes en facer unha actuación sobre algo existente, pero imprescindible, porque recolle moitísimas vivendas, tamén che resta recursos. Temos que, vou apostar por esta depuradora e aparte, iso é, o digo aquí, e eu vou apostar por esa depuradora, creo que é imprescindible recoller o colexo, recoller a silva, recoller as casas de Cruíno que están sin saneamento, recoller todas estas vivendas novas que se fixeron aquí. Foi moitos anos que non... E a continuación, eso está en marcha. Xa o anterior... eso está en marcha e está consignado no orzamento. Cando foi o campo de fútbol xa nos contaron. Está consignado no orzamento. E eu iso digolle e eu cumplo o que lle estou dicindo, vale? E se vai a facer en varias anualidades, porque é un proxecto costoso. E a continuación haberá que ampliar a depuradora, se se conectan esas vivendas todas de aquí e se construyen alguna máis, que hai proxectos presentados e algún deles xa pasou o visto modo urbanismo. Ademais da que vostede mencionou, haberá que renovar a de Brandia e facela con maior capacidade, porque se construí, hai moitas máis vivendas que había no inicio para os que foi proyectada. Entonces, son moitas actuacións de saneamento que estamos dispostos a facelas, pero que a veces che impide, ti non podes ir a presentar 30 proxectos de saneamento a un tempo, a un sitio. Hai que afrontar unhas desde un plan, outras de outro, pero irlas facendo. Vale? A ver se podemos acelerar, de esa maneira tamén vamos dar un pouco, dando un poquinho de exemplo, e as masas comunas podemos ir atacando pouco a pouco. E bueno, vamos a ver algunhas se están outra vez igual e temos que, aparte, localizarlas todas. Temos un problema que é a madeira que temos que cortar en masas comuns. A administración é como é, ou tomamos a decisión de que corten a leña e facemos como que non sexa posible. Pero non si temos que vender a madeira, que temos masas comuns con madeira, bastante, pero hai que sacalas a subasta pública. E o procedimento que hai que preparar, e temos outros, non conteño moitísimo traballo administrativo, e todo pasa polo mesmo sitio, que é Secretaría de Intervención. Entón hai que haber unha orde, hai que establecer. Temos madeira para cortar, e teño outro espacio, aparte de San Lourenzo, onde se podía facer unha actuación tamén importante e exemplar, que ao mellor, non me consultei a Secretaría, non me vou expoñer aquí, unha das cuestións sería firmar, a facer unha valoración da plantación nova, facer unha plantación do existente
si unha cousa, pero tamén hai que facer un expediente igual, non sei de que tipo. Entonces todo require un tempo por, a ver, estou aplicando, non consultei con ela, pero aplicando o sentido común, que é o dereito simplificadillo. Sei que vai ser un procedimento tamén largo e agora temos que facer as contratacións, temos que revisar un montón de cousas e experiencias. As limpiezas no polideportivo, Sí, cantos días se realizan a semana? moitos días e a veces Moitos días? os días que ten o contrato o señor e que temos que licitar ese servicio. É un dos seguintes. Ora vai o SAF e ora ten que ir a limpeza. A parte está reclamado tamén a persoa que a fai, non? Nos ainda suplementamos ese servicio, cada vez que hai unha actividade na que veñen, por exemplo, antes non había, ademais do volumen de asistentes ao polideportivo, estamos traballando ao campo de fútbol, 400 persoas que a mellor che veñen dunha actividade, ora vai haber outra actividade breve deportiva que tamén nos piden, bueno, a piscina vamos a habilitar, e porque antes temos que, se o fútbol ten actividade, pois antes é o equipo de fútbol e nos imos á piscina. Neste caso non coincide e se vai a facer aí. Entón aí mandamos xente a limpar a maiores do servicio que xa ten, porque claro, non son os días que lle corresponde, vale? Despois de xa, pois, deixa moito... Claro, porque un montón de nenos e de persoas, pero continuamente, foron a facelo moitísimas veces. Eso é un pouco, E os quitan continuamente e están botando incluso produtos para desinfectar. Pero claro, o vello se deposita nos desagües e o está limpando continuamente e eu agradezo cando eso sucede, porque xa mandei varias veces que simplemente unha chamada ou incidencias na página web que hai un servizo que nos lo manden e nos inmediatamente xa pasamos, porque un día podemos non pasar por ali. Cada vez que se pasa, eu estou pendente de mandar a liga ali. Agora temos unha empresa que nos fai a limpeza no Concello, pois ten un traballador de baixa que xa estaba acostumado aí e está outro un sustituindo e ao mellor pois tampouco sabe de eso, porque ten, bueno, se está enfermo un problema grave na súa casa. No cruce de Aldea Grande hai un indicador de ferro senlleiro. Sí, o temos nós. E onde está? Aquí, cargado e custodiado. Sí, rehabilitouse. O compromiso era ese. Ese cartel está perfecto, o que hai que dar un tratamento, pero nada máis, porque calquera actuación... Logo hai que mirar o sitio, miramos entre todos. O miramos entre todos. Donde estaba, o mellor, hai que buscar unha ubicación segura e apropiada, porque onde estaba hai que facer unha actuación. Vale, e depois de que facamos a actuación, miraremos onde o colocamos e nos ponemos todos de acordo onde o queremos. Aquí, pois aí o poñemos. Creo que ten que quedar, porque aparte é fermosísimo. En Aldea Grande... Home, por suposto. Bueno, digo, porque mirar onde vai a poñerse será así. Por suposto que vai quedar en Aldea Grande. Non vamos a poñer en Coirós, para que se en Aldea Grande, que é o que pon o cartel. Por a miña parte... Moitas gracias.